¿Y ti? ¿Qué? ¿Cómo andamos? ¿Qué fas por aquí? Pues es nada, tío. Aquí hubo una confusión. Te confundiste, tío, confundíme. Porque esta no es la tu cociña habitual. Yo creo que cociñar para Cáritas Coruña no es confusión. Liaronte también. También me liaron. Bueno, además, es un doado de liar. Para estas cousiñas, yo pienso que sí. Pásate como a mí. Pues nada, ¿imos para lá? Imos para lá. Bueno, pues bienvenidos y bienvenidas a una nueva jornada de Aprenda a Cociñar na Coruña. Un ciclo organizado por Cáritas para, bueno, todas aquelas personas, como a mí, que están interesadas pues, en achegarse a una forma de cociñar sinxela. Sinxela. É saudable. É saudable. E non por eso menos creativa. Aquí hoxe vai haber moito arte, xa o verán. Bueno, fais o xusto. Bueno, aquí. Non teño que presentalo, é dabondo coñecido. Xoán Cameixeiras, o home, o cociñeiro, que rompe ou racha as audiencias da Televisión de Galicia. Este que temos aquí foi quen de convertir un programa de cociña no programa máis visto da grella da Televisión de Galicia, despois dos inevitables telexornais. Os telexornais. Bueno. De todas formas, de todos os xeitos, temos que falar en plural. Porque quen facemos o programa, sí que é certo de que eu son o que está aquí dando a cara, pero somos un equipazo que, tanto producción como realización, como os compañeros que teño ali, eso que fai tamén que subas para arriba e que salgan estes programas, que, bueno, sí, sí, é certo, está tendo éxito, teño moito de agradecer, o estou pasando xenial. Genial, estou me rindo moitísimo, estou aprendendo moitísimo. O que veño facer vos aquí? Bueno, pero todos aprendemos, nunca deixamos. De feito, eu teño a sorte de que cada día chegame Rafa Durán con un produto diferente que eu a veces que nin... Ostro, que guai, cociñar con esto, ¿no? Flor de sabugueiro, que esas cousas que me chegan con groseco, que non todos os días aparecen. Efectivamente. Emocionado. É un bo buscador de ouro, jolín. Sí. Bueno, pois nada, supoño que nos farás hoxe. Oxe, está che ben, está che bo. Está che bo. Bueno, sí. Eso xa depende de ti, eu fío-me de ti. Está che bo seguro, eso... Tires no. Home de mar. Nada, mira, explico un pouco. Zarpamos. Zarpamos. Pois veña, que traes oxe, veña. Mira, peitugue de polo. Calquera tenda, calquera praza, eu creo que baixamos a tenda de abaixo das chuches e teñen unha sección con peitugue de polo. Efectivamente. O sea, no vamos a topar, leituga. Bueno, me... Leituga, donde vas a topar leituga? Así larguiña. Mira, imos a facer unha crema. Unha crema verde, unha crema de verduras. Por que escollín a leituga? Porque a crema de verduras, unha vez que aprendamos a facela, como facemos hoxe, podemos facela con espinacas, con acelga, con que queiramos. Por que collín a leituga? Porque moitas veces, cantas veces nos pasa que mercamos dúas leitugas e a segunda leituga está... Que mal de aspecto para comer en cru. Xa. Verdad? Eso pasa nos... Bueno, a mí pasa, vamos, pasa moitas veces. Para transformar e cociñar. Entón, vamos a cociñar unha leituga. Bueno, algo que aprender hoxe. Ora, o xeito de facelo, en vez de leituga, que vai a ter nada de cocción, igual que a espinaca, pois podemos facelo con calquera outra verdura. Arrancamos. Arrancamos como tiqueira. Pois veña. Bueno, bueno. Pasa o aceite de oliva, por favor. Aí vamos, sí, señor. E botamos aquí, botelle, veña, aí, pensabas que non ibas a traballar. Dame poñer a traballar. Eu con profesional, macho. Bote aí, dirás. Bote aí. Un litro. Vale, por aí, vale. Un litro ou dos litros. Mira, o que imos a facer agora é marcar un poquinho a peitúa. Porque a peitúa... Marcar na pota. Claro, marcamos aquí na pota, metemos dentro... Marca la anteira. Despois marcamos entera. Traballala, non? Para traballala mellor. Despois, unha vez que teñamos cocido, porque aquí imos a facer o caldo ao mesmo tempo que facemos a crema. Vale. Unha vez que teñamos cocido, vamos facer febras con ela. Quitaren febras. E a mesturamos... Ven por aquí, mira. A mesturamos... Temos aquí crema de leite, perdón, crema de queixo, pero pode ser un iogur perfectamente. Entón, con iso vamos a facer un aliño. Ese aliño mesturamos ca peituga e así subimos o que é unha crema de verdura convencional. Metémoslle lácteo, metémoslle froita, metémoslle a peituga, proteína. Metémoslle un pouquinho de sementes tamén, que na nosa dieta está aí abaixo. Froito seco. Ou froitos secos, tamén nos vale. E despois, digamos que eu creo que con esta crema, para cear, imos como pepes. O sea, que aquí temos carne por unha banda, verdura, froito seco, lácteos, é todo un espectro alimentario completo. É un espectro que casa perfectamente, porque ti sabes que da sopa a crema, a diferencia que hai un lácteo, que hai incorporado un lácteo, pero esa crema, en vez de poñer esa crema plana, triste, de verdura, que moitas veces, sobre todo os cativos, efectivamente, metemos un pouquiño de caña, meteño ese polo, que non lle gusta ese polo, e despois o aliño ese, un yogur,
vamos, unha salsa de queixo. Estás tomando a comida e o postre a veces. Claro. Se adianta o feito. ¿No? Eso para as noites, para as ceas, é perfecto. Efectivamente. Cando era pequeno, na miña casa decíase un come para alimentarse, deixa de xogar coa comida, porque eu era moi repugnante de pequeno, sí. Coas albóndigas e tal. A comida é para alimentarse, non para xogar. Mira. Bueno, ou se xogase coa comida, tamén é verdad. Sí. Verdad, que converteuse nun obxecto tamén de indagación. Bueno, toda a vida, me imagino que sería, pero... Sí, toda a vida, eso é certo. Que pasa? Que agora sí que ten moitísima máis repercusión. Non por nada, sino porque temos internet, temos todos estes medios de comunicación de pouco para aquí. Os programas de tele e de cociña tamén fixeron moito dano, para isto. Tamén. É unha broma. Quero dicir, claro, que ora, ou se non sales de casa, estás así, tes un maestro como a ti, por exemplo, polas mañanas na galega, non? Sí, a ver, eu o que intento é animar, con receitas moi doadas, moi doadas. Mira, que te parece se si colles... E vasme aí pelando esta cebolla. Si hai que destrozar algo... Que me dís? Como a pelamos? A grosso modo. Se me dix, entón, como queira. Vale. Como queira, veña. Se este torpe, efectivamente... Ah, sí. Ti quita a pel... Aí vamos, non? Eu vou amañando por aquí tamén a pataca. É que isto que falabas antes, da cociña sinxela... Leí unha frase túa que di algo así como... La clave de la cocina bien hecha es conjugar... Los produtos de cercanía. Sí, saber conxugalos, non? E conxugar os produtos de cercanía. Non asustarnos tampouco por nada. É dicir, traballar co produto que temos, non complicarnos a vida. Eu entendo de que moitas veces aparecen produtos que son moi atractivos, non? Para nós. E que... Claro. Que os collemos e que... Pola moda, por exéticos que nos parece, non? E, por exemplo, aí atrás, trouxeronme un... Isto en tiras, tacos ou... Dime ti, que eu... Así? En tacos, en barca xa para dentro con ela. Porque iso despois vai pasado por un... Vale. Por un brazo batedor. Pois de maravilla. Bueno, facemos isto... Co polo... Porque o que queremos sacar aquí é aromatizar este aceite, vale? Vale, sacarle o xugo un pouco. Que aporte o xugo o polo, non? Efectivamente. Bueno. Entón, aquí marcamos un pouquinho o polo e xa embarcamos cas verduriñas. É o maravilloso de cociñar, verdad? Mira, o bonito desto, de facer estas cremas e facemos este proceso premio, é precisamente para sacar, ti non notas o cheiro xa... A recende xa, me cago na mar. Eso é porque multiplicamos por dous o sabor... A estas horas, as gándolas salivares, si é que sería así, vamos, xa máis posa a traballar a tope. Efectivamente. Só faltaba un bobiño aí, mencía, Bueno, eso virá despois, non? Como sabes. Bueno, claro. Pois a cociña é alegría, verdad? É alegría. Claro. Eu queria preguntarte eso, porque ti eres unha persoa así... Hombre, eu de verse na tele unha persoa simpática, ben simpática. Cociñar de mal humor... No, é incompatible. Vai un bocata, se estás de mal humor... É un bocata. Non vai a ser que te vayas cortar. Efectivamente, non. Sempre con alegría. Xa, isto que facemos con elo? Onde botámolo? Mira, para o lixo, para aquí, mira. Ah, de maravilla, temos aí o... E a cebola, cando queiras, embarcas tamén con ela. A pota? A tarteiriña esta, sí. E a ver se non tiro todo. Moi ben, sí, señor. Cocinillas, pues ahí está, pues estoy nervioso, estoy aquí con maestro. Dale yo a yo. No hay cosa más bonita que cocinar para los demás. Esto viene en los programas de tele, de cocina. No sé por qué se falla así, pero bueno, es para desprender o pe. Efectivamente. ¿Vai entero también? ¿Vai entero? Ayo. O ayo, parte por en dos o tres anaquiños. Ahí va, para adentro. Para adentro. Joder, es una maravilla. Más cosas, mira, este tonciño. É afumado. Parto en tres ou catro trozos. En tres, así, tres así. Trozos. Así. Así. Así enteiro, efectivamente. Vale. Que imos a facer con isto? Imos a darlle máis sabor a esta verduriña, sabes? Para dentro. Así tamén como vai? Efectivamente. Eso tamén o retiramos. O único que vamos a retirar desta tarteira vai ser o polo e máis o toucinho. Porque o polo vai como ingrediente despois tamén. Efectivamente. Vale. Mira, ves iso que pasa aí no fondo? Eso é a reacción de Maillard. Esos son os azucres... Que estamos quitando para
para darle todo este sabor. Es que si es donde sale, es donde sale. Es que ontem mientras, jolín, daba un poco de voltas esto que. Porque estoy nervioso aquí con esto, estoy nervioso. No, no, menos. Me viene a la cabeza de que cocinar es. Jolín, es como hacían los alquimistas. Provocar reacciones químicas para transformar elementos de metales impuros a obtener oro. Aquí con ingredientes puros, que también hay reacciones. Ahora está viendo una reacción química, ¿no? Sí. Están pasando cosas, soltan cosas, trupas. Es un poco lo mismo. Los cocineros son alquimistas do paladar, por decirlo de alguna manera, vamos. A ver, en realidad son transformación moleculares, tío, o mesmo dixete, ¿no? Que a cocina ten algo moi científico. Mira, eso encargouse moito de explicar o gran Ferran Adriano, xa. Estes grandes cociñeiros, que foi a partir de que eles comenzaron a falar cando a cociña empezou a despegar dun xeito importante. Aquí en Galicia, afortunadamente, temos grandes cociñeiros, pero temos produtazo. Vamos, que eso é fundamental, non? De feito, aí atrás fixe unhas négoras picantes en esta chegou e os amigos, non sabe, me decían unhas négoras boas eran, Que fixeches aí con as négoras, como xa me fastidiaxe, efectivamente. Xa estropeaxe. Como botarlle un pouco de laurel. A négora cocida, punto. Laurel e punto, non? Dámoslle unha voltiña e tal. Estou de acordo, Xa, xa. Forma de comer unha négora para min cocida, isto está estupenda. Claro, porque te aprendiche un pouco así, non? Aprendimos así, e así como está habituado tamén o noso paladar. De pequeno, ademais. Pero que pasa? En Galicia temos tanta sorte de que, bueno, porque eu fago. Eu chego ao mercado e digo, ah, mira, o meu fillo maior, que te encantan as nécoras. Levamos un par de nécoras para merendar. E ao final estás gastando 5 euros. Entendes que se te pos a contar os paquetes de tonterías que lle compras aos rapaces por aí, eso sí que... ou unha cerveza, ou calquera cousa. Entón, en Galicia podemos chegar e coller as dúas nécoras, abrir un vaso de viño e podemos merendar con Galicia. Efectivamente. E se tes de pola mañá na Ribeira unhos mexillóns en escabeche que fixeche porque compraxe a 2 euros o quilo no mercado, ou a 1 euro, non? Pois non fai falta moitísimo. Efectivamente. Non fai falta moitísimo. Estamos de acordo aí, sabes? Non fai falta. Mira unha cousa, se te digo xiva e favas e tortilla de berberechos, que te pasa? Aí na cabeza. Aí fasme saltar a pataca, sabes? Mira, a xiva con favas era o prato estrela da miña nai. Eu tiña un mesón, meus pais, que se chamaba Marola en Fene. Solamente era un mesón que solamente se cociñaba peixes e mariscos. E mariscos. Nada máis. Casi nada. Bueno, aquí tamén hai boa carne, pero hai que especializarse. No, pero era mesón, ¿eh? Non era restaurante. Mellor todavía, no sentido de que era como introducir ali un xeito de facer que sorprendía naquel momento. Sorprendía. Viña xente, eso era en Fene, viña xente de Coruña, de todos lados. Por que? Porque era dos poucos sitios onde podías tomar unha xiva con faba, estamos falando nos anos 80, onde podías tomar unhas ovas de pescada, unhas linguas de bacallao. Eso sorprendeu-me moito onte, lendo onte lingua de bacallao. Efectivamente, que agora mesmo, todos estes produtos que estou mencionando, non? Dentro da alta cociña, pois, pero que eso xa comían os nosos avós, os nosos tataravós. Efectivamente. É dicir, as ovas do pulpo era o manxar que o rico non quería. E co pobre que daba na casa, as frixía, cando tiña un pouquinho de farinha, eso é un auténtico manxar. Ahora págase. Efectivamente, incluso pasaba co marisco, teño entendido de pequeno, que o marisco, o meu pai sempre contaba que era comida de pobre, sobre todo eso, mexilóns, berbrecho, cando había... As vieiras que se, efectivamente, que se escondían, meu pai decía, e eso cando comías escondíase na eira detrás para que o xente non soupera que acabas de xantar mexilóns, non? Ou nécoras, non? Efectivamente, decir, porque... Manda, como mira, cambia o mundo. Meu pai creceu o carón, literalmente, do río Xuvia, non era, A casa do meu pai estaba aquí, o río Xuvia estaba aí. De feito, contaba de cando había moitas crecidas, tiñan que tapar, que se inundaba a casa. A meu pai non lle deras unha meixa. Decía, ameixa, non. Fora, non. Fora, por favor, non, ameixa esa mariñeira e tal, que se xa... Non quería unha. Por qué? Porque estaba farto de comer ameixas. Cando claro. Non había outra cousa, lle decía, nai, vaya por unha cebola e vaya por un par de quesos. Efectivamente. E coñe picaba a cebola, con un poquinho de unto, as ameixas tal, e era o que había de comer. Efectivamente. Cando eso vi... que contaban tamén a miña casa, non? A xente do mar... Que curioso, verdad? É curioso. Eso non ten máis de 70 anos este costume. Verdad? De comer así los ricos mariscos. Bueno, ricos por decir algo, non así. Pero bueno. O sea que ti estarías do colegio e ibas
pa cociña da túa nai. E iba na marola. E xa daquela... Perdón que te estou dando aquí a espalda. Non te preocupes, que eu... Xa daquela eu con 12 anos. Collía o meu pai, me daba unha caixa... E a currar. E me decía, tes aí 25 kilos de chipiróns. Hai que limpalos. Limpalos e punto, non? E con 11, 12 anos a limpar chipiróns. Cousas así, sí. E así foi te metendo a historia. Fui metendo. E os teus amigos, me parece. Cos meus amigos tamén. De andar novo, que debían ser un pouco vagos. Ou teño e a mai. Facíanse cociñar, porque eran vagos, ou porque facíalo ben, non sei. Porque nos xuntamos, sabes? Daquela era 1000 pesetas cada un, e pasamos a noite enteira con 1000 pesetas. Xa. Yeah. Facíamos uns arroces, e despois coñíamos calimocho, estas cosas. Os arroces. Pasábamos, tremendo. Xa, xa. Non quería entrar no terreo dos arroces, No, por que? Xa que casi te custa un divorcio, ou así, non sei. A como contarmas? Os arroces. Dos arroces, a ver, sí. lémbrame. Por aquí. Traballar moito, que se ve que traballabas por oleadas. Ora vou aprender a cociñar todo o arroz do mundo. E na casa acabaron faltas de bueno, todo o arroz. Eso, efectivamente, si, sí, eso foi a miña etapa loca do arroz. Dominalo todo, non? Bueno, eso está ben, querer sempre dominar así moito de algo os que un se emprende, non? De arroz, por que o arroz longo, por que o bomba, por que tal. Entón non hai mellor xeito que coñerse e dicir, bueno, pois pues cada dous días ou así, iba a facer un arroz e investigaba, iba á biblioteca, que daquela non había internet ni nada, non? Sí, entón, ibas á biblioteca a mirar os libros que había por aí e tal, entón, buscabas o xeito de mallar o arroz. Pero eso pasoume con moitas cousas. Xa, sí, claro, non? Fuste te metendo por compartimentos de alimenteices ou alimentarios, non así. Bueno, imos a bueno, isto como vai, veña. Sí, esto, que tites unha leña de carai. Aquí... Eu non, que son medio, eu son medio mudo, pero... Eso xa o temos, medio dominado. Vamos deixar que coza. Veña. Vale, cando este, esto, en 30 minutos, vamos sobrado. Esta peituga é pequeninha, xa leva... Está todo tenro xa, non? Está todo tenro. A cenoria tamén, non? Efectivamente. Incluso, cando non levamos e cando non cocemos unha peituga, o que nos marca a cocción é o elemento máis duro. Neste caso, o elemento máis duro e menos comestible é a pataca. Por que? Porque a cenoria, ainda que este un poquinho dura, é pero comestible. É máis, efectivamente. Non arrepende entón, un pouco. Ese é o tempo. E máis ou menos a peituga polo tamaño e a pataca que leva, estamos por aí vai. Nada, é un chisco dun ollo, como dicimos en esta chegó. Pois pues nada. Damos a cámara o chisco dun ollo. Veña. Va, unha, dúas e tres. Aí vai. Moi ben, pois mira, retiramos xa o polo, retiramos, xa temos aquí as febras, joder, ves? Fixose rápido. Fixemos alguna, home, 30 minutinhos. E agora que temos todo, isto é a crema. Aquí xa temos un saborazo. O sea, aquí agora xa hai que meterse a... Aquí, home, tira para mí, mira, quita, joder, creo que con mascarilla e con todo. Cabra, mar, esto mata, esto mata. Mata, con cuatro cousiñas. Me caches, con cuatro cousiñas. Aquí dentro, imos de arreglar un chisquiño de nodo moscada. Dalle certa gracia. Que non che gusta, non a botes. Efectivamente. Pero aromatiza, non? Aromatiza, dalle un toquiño. Pero mira, a cociña ten que cheirar. Ten que cheirar, efectivamente. Moi pouquiño así, relamos. Listo. A min gusta moito tamén. Eu cando fago un medio giso trapicheiro de bacalao, eu boto lle tamén noz moscada, non? Que me gusta moito o punto que lle dá. Con pimenta negra, bueno, é o que ti dís. Eu, por exemplo, a pimenta negra, eu tampouco, non sería capaz de cociñar sin pimenta. Eu tamén. A miña pimenta volveme loco. Verdad. Loco. E no molinillo, non? Así metida fresca, de repente, raca, traca, e tira para diante. Bueno, mira, parece que bueno, non te queimes. E metes aí o brazo batedor. Bueno, mira que eu agora cobro bastante... Cobro bastante caro, pero veña. Prohibido vamos para ver. Vale, vale. Nos, ata aí non chegamos. Como eu, tonto, sí, pero non paro. Aí está. Entón, de que se trata? De convertirla en crema, claro, Joaquín. De convertirla en crema, efectivamente. Pues te dalle aí, vai dando aí ao redor e tal. Vale, vale. Ti vai me corrixindo, Mira, ti dalle. Aquí temos dous puntos. Pouco burro. Podemos facer así e trituralo ben. E despois, se queremos, opcional, metemos un coador chinés. Que pasa se metemos un coador chinés? Vai a quedar a cremiña moitísimo máis vistosa, máis bonita, pero eliminamos a febra. Xa, e eso non nos mola a febra moito. É moi importante, non? Eso. Efectivamente. Entón, efectivamente que... Si é de domingo, ven o cuñado, queres quedar ben e non sei que, lle metes o coador chinés. Si non, así, tal e efectivamente. Como está. Se estamos na casa, tal comémoslo está. Así como vai, non? Sen máis. Arranco. Ben, eso está semi-batido, non? Está ao que, sí, non... No, sí, aí eu parei como mi xoche. Todo o calor residual. Aquí xa un compromiso. Vais un pouquinho primeiro, eso é.
Pero con suavidade ou... Eso, dale, dale, calla. Ahora damos sí, eso a, triturado. A romper aí, a morrer. A, pues veña. A morrer. E mira, aquí temos a leitúa que está un poquinho máis fresca. Esta para ensalada, esta para... para o sea, que isto non coces nin nada. Vai aquí, digamos, co calor con residual calor que chamabas ti. Efectivamente. Esa está. Vaise facer e vai quedar un sabor, vai... sobre todo con todas as súas propiedades nutritivas da leitúa. O sea, que físicamente como se desaparecera, vai quedar triturada claro. Tamén. Con todas as súas vitaminas. Ademais, non vamos a quitarlle nada, que sabes... Oh, está... Unha das cousas chulas que ten a pota presión... que se coce todo en moitísimo menos tempo. Eso é moi importante, moi interesante, sabes? Moi interesante, amigo, pues eso, porque o sea, garda, garda moitos máis nutrientes, os elementos que estamos a... Pues aí estás me derrubando un mito. É dicir, as cousas en cru, unha zanahoria en cru, moito máis sana que unha zanahoria ao vapor. Vale. Unha leitúa en cru, sempre. Hombre. Todo en cru. Non digo eu, eh? Non, non, é así. O digo os médicos, vale. Efectivamente. O digo os médicos. Non me coña desmanía a mí. O meu avó merendaba cebola en riba do pan. Eso provocou tamén o pai, non? A cebolinha. Que iba ao campo, sentaba, se foi traballar, collía un trozo de pan, e collía unha cebola, e ali partía, un puño de aceite, e dicía que lle botaba, e o tío quedaba, efectivamente, encantado. Bueno, miramos. Bueno, a venga. Crema de queixo, eso como vai? Esto como vai? Hai que darlle máis, non? Vale, darlle máis, sí. A crema de queixo, un chisco de aceite de oliva, virxe extra, do bon, do rico. Vale, vale. Un chisquiño de vinagre. Ao gusto do consumidor aí. Un chisquiño, unhas pingas de zumo de limón. Sal. Pementa, que non falte. Home, non. Eso é. E remoixemos. E aquí temos xa un aliño de goidao, eh? E aquí donde, donde agora mesturamos as febras de polo que xa temos aí. Vale, vale. Xa temos todo desfebrado. O sea, eso é a sorpresa, digamos, de... Este é, a parte, este é o que convirte unha sopa nunha crema. Nunha crema. Por lo que comentábamos antes, de bola. E sabrosa, non? Dalle sabor, pero non solamente iso, dalle todas as propiedades que precisa a pirámide, que precisamos de, o que nos marca a pirámide para levar unha dieta completa. Aproveitando ao máximo as características e propiedades claro. De cada... Efectivamente. De cada produto de proximidade. De proximidade. Que é importante nisto? O importante é que non nos centremos, que non temos quema de queixo. Un yogur. Sí. Natural, normal. Que non temos leituga. Que non temos leituga. Que temos espinacas. Que temos espinacas, facemos con espinacas. Non pasa nada. O sea, que estes son reversibles. Bueno, é parte do saudable. E sinxelo é recambiable, non? Efectivamente. Eso, e quedarnos con iso. Ben. E se cambias algún día algún ingrediente, de iso que estamos falando, ainda inventas a lo mellor unha derivación dun plato. Sí. Así foi evolucionando a cociña. Foi evolucionando, pero a cociña da casa igual, eh? Porque eu tampouco, isto, o que estou introducindo eu, eso din as aboas e as nais, eh? As abuelas e as nais son a que abren a neveira e dice, oxe, que vas facer? Crema de cenoria. É o que hai. Hai cenoria, hai un allo, aí temos eso, xa está. Efectivamente. Aproveitar o que existe, non? E iso ti faz moito fincapé, non? Que moito. A boa cociña... Que é o que temos que aprender? É que salga rico. Eso bueno, eso claro, eso é fundamental. E ter confianza cos ingredientes, que me parece que excelente tamén, porque gustoume moito ter confianza cos ingredientes, non? Que te identifiques, que sepa recoñecelo, non? Dices, isto é de cerca de aquí, non? Isto, a lo mellor, está de xente que eu coñezo incluso, non? Que xa sería maravilloso, verdad? Para mí, moi importante. Home, claro, non? Estamos de acordo. Mira, temos aquí, coxe, imos empratar con arte. Home, de arte a arte. Cuidado. Cuidado. Isto non é unha joa. Julia Ares, non? Julia Ares, que vivería. Mira, parece que ten febras de azafrán, verdad? Parecen febras de azafrán, efectivamente. Moi chulo, aí integradas no cristal, é moi, moi bonito. Juliares, moi muller, Mira que te hemos visto todos, nas farolas do Paseo Marítimo de Coruña, cando vas paseando por aí, verdad? Eses esmaltes tan bonitos e tan ese, así, sí. Son casi surrealistas a veces os debuxos, non? Pero, precioso, Mira tamén aquí, arte... Como temos esa cremiña? Bueno, eu parei aquí porque... Ben? Esa che dicen que eu agora cobro bastante, vamos, por non... Ti dime. A ver, vale, máis. A ver, deixa de mirar. No, esto está bien. Eres, esto está mientes muy bien, Sacho dice. Esto está perfecto. Esto está muy bien. Bueno. Fora. Fora. Y aquí tenemos. O sea que ahora ya está. Ya te has dominado el asunto.
o territorio. A crema. Sí. A crema está lista. Pim, xa. Pim, pim, pim. Ahora estamos empratando xa. Bueno. Mira. Este é o momento máis bonito. Vai o polo co seu aliño. Agora, para non manchar, facemos o truquiño do trapo. Hostia, truco de cociñeiro. Ves, hacemos así. Vale, vale. E ponemos así. Así, se nos cae algo... Vale, salvas a estética. Eso, vamos ao pratiño. Hay que manchar estas cousiñas. Eso será porque non confías moito no teu pulso. Porque é truco de verdade. Non confío en Murphy, sabes? sabes quen é, non? Bueno, sí, alguén que fixe unha lei, me parece. E non era abogado. Ese mesmo. Bueno. E agora, mira, se temos unhas sementes en cada prato, moi importante tamén meter unhas sementes. E non só é adorno, verdad? Non só é adorno, forman parte da dieta, e as temos moi abandonadas. Os frutos secos, sí, e agora, as sementes. Que son unhos picatostes, unhos picatostes, unhos anaquiños de pan, que isto facemos tamén con pan que quedou nos de onte. Home. Sabes? Home, claro, non? Aquí teño un pouquiño, isto é opcional. Isto son escamas de pemento doce ou de pemento picante. Se lle metemos un pouquiño, por favor. Escamas de pemento picante. Efectivamente. E aquí teño unos brotes de alfalfa. Estou aprendendo moito hoxe contigo. Outro toque. Picante, sí, señor. E dos pinguiñas de aceite de oliva, dese que usamos que botamos un prato... E non nos fai falta nada máis que a miga da pan. Efectivamente. Do rico, do que se bebe solo. Efectivamente, do espeso, non? Pois vai deste, ves? Duas pinguiñas. Aí, aí, e aí. Digamos que na decoración, sempre me fixo e me chamou a atención, quería preguntarcho. Na decoración do plato hai dúas facetas. Unha estética, pero a estética por sí mesma non é. Quer dizer, é estética, pero ten unha razón de ser, non? Que aportes aí a obra... Todo un puño de aceite, que aporte tal, forma parte do plato. De feito, ti cando fagas na casa, na casa non nos paramos nunca a facer, bueno, nunca. Eu paro máis veces, porque ademais, cando teño os cativos é moi divertido facerlle estas cousas e presentarlle estes empratados. Elles emprato hasta as xudías con ovo, fajolle un empratado. Sí, pero que porque é unha forma de xogar tamén. É unha forma de xogar, e que eles, que non se animan moitísimo máis. É unha forma de engatusarlos, non? Claro. A mí me parece precioso, ademais, porque ademais, como teño dous de 6 anos, son os máis pequenos, e teño de 12, o de 12 non lle di que nada. Hai un que cociña contigo, Gael, a veces sí. É o que máis cociña contigo, así. É o que máis, claro. Hostia. Pero o atractivo que falábamos antes de tomar un viño nunha copa ou nun vaso de plástico, isto é exactamente. Vale. Ten unha función. E cada unha das cousas que lle puxemos, home... Quen non lle botou un pouquiño de pan a unha sopa? Home, vamos a ver. Non desentona. Vamos, eu non sei tomar así en eso. Efectivamente. Hai que meter sempre o polo, co aliño, despois ca sementes, todo eso casa moi ben nunha cremina. E un todo integrado, claro, na historia. Falando dos rapaces, eu tamén era... Dinde ti que eres un cociñeiro moi didáctico. Non sei se tanto, polo río que te gusta moito tamén colaborar con xente, ou ir por aí a enseñar aos colexios ou non, ou pola forma como explicas os platos, como fais. Non sei, a ver, saleme dunha maneira innata o de... Mira, eu explico os demais o que a mí me gustaría aprender. Hai algo que me di moito pola cae, pola rúa, que me paran. Oye, ajustame moito cando lle das o número, cando dís o número da cociña. Porque moitas veces temos esa dúbida de decir, estará a lume forte, estará a lume... Por lo tanto, como eu teño o interese de saber, o explico. Eu creo que non hai máis truco. Xa, acordo... Ser natural. Parece moi interesante. Claro. O pregunta ou explica o que lle gustaría aprender, efectivamente. E nada máis. E se che parece, vamos a ver o segundo prato. Home, está de maravilla. Que me dís? Vale, comemos todo xunto despois. Comemos todo xunto despois? Vale, sí, sí, veño. Que se non, entre plato e plato... Bueno, que? Segunda tanda. Aí vamos, veña. Imos por peixe, non? Xa tocamos a verduriña, tocamos... Un poquinho de carne, polo, carne e agora o peixe. Para completar a cousa. Veña. Mira, que che parece, facemos... O complicado, cando damos de comer a moita xente, temos unha cousa que é moi complicada, que é que lle guste a todo o mundo. E sobre todo cando falamos con peixe. Eu creo que cos peixes pásanos a moito. Sobre todo, inda que falamos des nenos, os maiores penso que tamén lles pasa. É que asusta as espiñas. Decía, que tal, peixe. Pero no momento que lle empratas, e lle expós o que lle chaman nuggets de pollo, non? Pero, nuggets de peixe. Aí collen e dicen, oi, isto xa ten... Isto xa te pinta, non?
O fish and chips de toda a vida que teñen os ingleses. Efectivamente, a frituriña, non? Sabe? A fritanga. A fritura, no, a fritanga. Claro, que rica, de claro. Entón, aquí o que imos a facer, primeiro, imos a aprender lume aquí. Ahora, aquí, a veces non temos... Home, claro. Se ve que se apagamos o recibo da luz. Ni cabía, hai cinco, seis, estes artefactos, verdad? Estes son fogóns así, oito, O nove. Fogóns de vitrocerámica, non me digas. Vamos a facer unha cousa. Veña, dime. Imos a cocer. Unha bataquiña con un pouquiño de brécol. Unha vez que teñamos cocida, imos coller a tixola, imos aromatizar con allo perexil, botamos unhos tomates cereixa e damos unha volta. Todo junto. E todo eso collemos e o brécol, que é así moi, moi lineal, a patada que é moi lineal, xa subimos un pouquiño, un pouquiño de sabor. Pero aparte imos aliñar un aliño de toda a vida. Sal, aceite de oliva, un pouquiño de vinagre, eu voulle botar unhos anacarrios que teña aí, pero si, si que, por meterlle un pouquiño de froito seco. Vale, moi ben. E metemos o aliño. E eso vai a ser para acompañar, tipo guarnición. E o prato principal vai a ser, neste caso, que é un xurelo. Eu tiña pensado xarda, o que pasa que non atopei. Así, bueno, non había xarda, pero, non sempre dame xurelo. O mar é así, o mar dá o que dá e punto. Creo que é importante tamén decir que vamos a prato, vamos a comprar un xurelo, que non hai, pois colle xarda, que tampouco é para tanto, por exemplo, que sexe un prato específico e demais, pero aquí estamos falando dunha cociña aberta, non? De facer, dun xeito, facer un abanico de receitas. Que son, hai algún elemento que é intercambiable, quer dizer, efectivamente. Claro, sendo o mismo plato, non? Sendo o mismo plato, e vamos facer un rebozado de toda a vida, con fariña. Aquí teño pan relado, teño, por aquí se ve o relado, pero debaixo teño grosso, vedes? Xa, vale, aquí vale. Mesturei dos pan relado e metei un pouquiño de pemento doce. Doce? Sí, ah, mijo. Podemos meterlle pemento. Algún estará pensando, menos mal, que esa cantidad de pemento picante. Cuidado, que esto, que o pemento picante está moi rico, home, eh? Home. Dalle un toque, sabes? Exacto. Así como medio oriental tamén ao peixe. Que pasa? Vamos facelo, non a todo o mundo gusta noso o picante. Efectivamente. Pero, entón este vai a ser o rebozado final, a ir por fariña, orden este, fariña, ovo e pan relado, que aromatizamos un con un pouquiño prime. Con un pouquiño de pirixel, un pouquiño de allo, un pouquiño de pemento doce, todo isto vai aquí metido. O típico allo con perexil que xa mercamos así no pan relado, e aparte lle metemos un pouquiño de pemento doce, e punto pelota. Bueno, pois pues entón, e agora, mira, o importante de todo, isto vou non facer. Eso, para que te saía agua? É auga do grifo? É auga do grifo con 100 gramos de sal. Que pasa? Por que teño feito? Agora te explico. Vou explicando. Sí, o teño feito porque para que se disolva a sal na auga, se a temos fría, non se vai disolto. Entón, temos que poñer un caciño, auga, un litro de auga, 100 gramos de sal, remexemos un pouquiño, e cando se disolve, botamos un par de pedras de xeo e a neveira. E mestúrase xa. E ora xa temos aí auga salgada, sen máis. Que é parte fundamental de... dunha salmoira. Da salmoira. Ademais, a mí encantan as salmoiras, sí, tanto en verdad. Peixes, porque é algo que se facía antes. Facía antes e agora tamén, eh? Por Vila García, outro día unha compañeira, xefa, estaba falando co marido e dicía: "Oye, pon as parruchiñas, sí, ponos en salmoira." Fixo-me ilusión. Home, claro. De dicir, joder, ainda se sigue facendo. Xefa, que lle pasa a salmoira? Sí, auga, sal e apoio. Hombre, mira que ben. Non está todo perdido. Efectivamente. Ti sigues vivindo en Vila García, por certo. Sí, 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 sí. Eu estuve en Vila García, levo 25 anos xa ali. En joder. Vila García, sí. Aquí estamos meténdolle un pouquinho da lume. A ver, e que arume? O limón, claro, peixe, o peixe é moi identificativo, non? Vamos, efectivamente. Sabes o que é tamén moi identificativo? O fiuncho. O fiuncho galego. Tamén, que son sabores frescos, non? Tamén son así. Sabores frescos e para o peixe quedalle moi, moi, moi ben. Xa, xa. Eu non o teño, pero teño un pouquinho de ourego. Bueno, que tamén dalle moi, moi toque. Aos peixes azuis, efectivamente. Joder, o limón, pinta, xa, sin facerte unha pinta. Ourego, vamos. E agora, auga con sal. Esa llevo, esa lle engades ali. Efectivamente. Unos 12 minutos aproximadamente, vale? Un vale, litro de auga vale, vale. Por 100 gramos de sal. Así a ollo, 100 gramos, para estar na casa... Duas presas. Vale, punto. Duas presinas. Punto. Vale, vale. Vale. O sea, un 10% aí. Entón, a deixelo aí... Un 10%. Arremollo un pouco ali. Efectivamente. Entón, aquí, unos 12 minutinhos, e vamos a ter aquí o toque de sal perfecto. Vale. Con ese cheiro... Non te cheira xa o limón? Home, claro. E máis, todo iso. Claro.
Mira, como se chega a pelar as patacas? Bueno, se si te arriscas, veña. Te atreves, con unha, veña, vai llevando a unha aí. Veña, tira pa aquí. Mira. Como as cortamos? Bueno, primeiro vamos pelar as cortas ti. E despois falamos. Vale, vale. Sabes a confianza que te desperta. Parece me ben. Tira e despois falamos. Eres un tío prudente, sí, señor. Mira, esto moi ben. Plato sufridor. Efectivamente, na cociña é algo que é moi importante, estar limpando, limpando e producindo, non? Sí. Que sempre se nos olvida, a min, polo menos, cando cociño algunha vez, ou mal cociño, sempre se olvida. Preguntaba xo de Vila García, porque ti, joli, teño lido por aí, que ti és un tipo así solidario, non? Nestes tempos, así de individualismo rampante, líante con calquera cousa, unha sola. Estuve, toma, dalle a outra, viña, claro, é así, bueno, é así. Home, tampouco estuvo tan mal. Que dizer que líante, non? E que algo, me pare... con Cáritas non é a primeira vez que colaboras. No, con Cáritas, no, a ver, estou porque chamoume aí, teño unha gran amiga que é Tania, e vai a cociñar ali todos os días, todos os días, non, algún domingo, entón chamoume e me dixo, oye, vente para cá conmigo e tal, e ves a cociñar algún domingo, eu encantado. O sea, un domingo no centro de Cáritas, vale, van a ter a sorte de estar contigo. Sí, sí, encantaríame acompañarla, de feito é algo que lle teño... que quero ir, non é que valemos vida, sino que eu quero ir. Vale, máis, vale. Temos un amigo que faleceu fai nada, que é Paco... Non as mires con sospeita, que, bueno, moi mal. Está perfecto, mal, amigo. Esto está... Bueno, aí vamos. Entón, eu o que dirixía todo aquel... Acaba de morrer, fai un par de meses. Non me digas. Sí, ademais, mirando o mar, dando un paseo, Paco Cáritas. Paco Cáritas, un home coñecido, sí, Vila García. É todo bondade. Si sabéis, estes homens imprescindibles, como decía Bertolt Brecht. Dos que fai moita falta no mundo, non? Dos que fan falta, pois este era un home deses, non? E por aí vou intentar convencer a Tania de que, inda que ela me diga, vente a cociñar comigo, non, por favor, quero ir a cociñar. Inventeche o término, non? Vale, moi ben. Eu penso que a solidaridade non ten que salir de un, ten que vir feita. Efectivamente. Somos humanos. Mamase entón, un pouco, verdad? É que é así. Nos colexios anduve moi metido, nos colexios públicos e demais, porque me tocou, teño fillos, me tocou. E que remedio. No AMPA, bueno, non AMPA, non, un acaba picando. Consello escolar, andaba no consello escolar. Ainda estou, revolvendo por ali, como ten que ser. É a forma de participar. Bueno, aquí vamos claro a meter. Sí. Bueno, ahora estamos cos, temos esas patacas mal cortadas, pero... Perfecto, quer dizer, mal peladas, están pero... Están perfectas. Bueno, home, mintes ben, eso sí que se ve. Bella, aí é o brócoli. Cando está? Pois está cando teñamos cocidinha a pataca, temos cocido o brócoli. Vale. Estes vamos botar un pouco. Mellor que non costan moito, non? A verdura, a verdad, que ten que ter un punto así dente. Ten un punto dente. Ademais este, esta leva outra cocción máis, que vai a ser na tixola. Vale. O sea, despois aquí vas pasala... Vai a ser na tixola, sí. Bueno, aí vai sin tapa. De aquí vai a pasar para aí. Vale. Imos a botar con un pouquiño de allo e perixel que o temos por aí. Aquí. O sea, pasala pola sartén despois de... Efectivamente. Agora temos que esperar a que coza a pataca, co brócoli, e temos que esperar os 10 minutos, 9 minutos que faltan a que sale entre na carne do... Unha vez que teñamos isto cocido e a salmoira feita, continuamos. Vale, veña, ti mandas. Seguimos falando, ti máis. Pois seguimos falando, se hai que facer algo máis. Bueno, o xural está xa salgado ou que? Xa salgado, mira, temos aí a agua. Retiramos, papel absorbente, veña. E agora o que imos a facer é frixilo. Primeiro, imos a botar aquí un pouquinho, un chisquiño de aceite de oliva. Vale. E aquí imos a marcar a pataca. O sea, tela cocida, vas marcar un pouquinho para... Efectivamente, así, vamos a darlle este sabor. Ai, obedeceu-me, sou moi contento. Cando... a primeira, non? A primeira. Vale, iso vamos deixala así, marcadiña. Veña, para facer o prato, para empratar, vai nos chegar así con 4, sí? Vale. E despois... E iso non se deixa moito tempo, non? O brécol tamén. A pataca, sí. Ao mellor, sí. Para marcala, ben cuidado, eh? Pide, sí. Isto vamos deixalo aquí. E imos marcar a pataquinha aí. Moi ben. Ademais da pataca, despois, ao final de todo, imos a botarlle
unos tomatiños, cereixa, sí. Eso é opcional, por eso de facer unha ensalada. Eu non o suelo partir, porque o tomate cereixa, sabemos cando está a tixola, cando comeza a desprender a pele. Ah. Pero que despois, é moi agradable na boca cando está adentro, sabes? Sí, entón, xunto ca sequedade, entre comillas, que nos vai a dar o frito, pues vai, vai equilibrando. Vai equilibrando. Está ben. Eso... Vale botar na sartén, na tixola. Efectivamente, aquí vale, na tixola, que nos facer antes, pois, sí. E agora, aquí... Temos esta. Esta para da fritanga, digamos. Efectivamente, para frixir. Este non é? Ou si? Sí. No, este non é. Uy, sí. Este. Non é nada como saber. E aquí, mira o problema. Nos pensamos que era aquí arriba. Bueno. 5, 6, 7, 8, 9. A tope. Aí. E agora? O peixe. Hay que hacer, ah, bueno, rebozado. Fariña. Ovo. Ovo e pan. O que pasa é que ti sabes o sonido, o son moitas veces nos marca. Estou co son este que me está preocupando que un pouco. Está te chamando a atención. Vai ben, vai ben. Ten moito lume, non? Vai ben. Vamos baixar un pouquiño para poder traballar máis tranquilos. Xa. Entón, vaiamos 8, 9, 7, 6, 5. Vale, e aí vai bueno, quedar. E agora meteste con isto. E agora metemos con isto. Ten esto... algún secreto? Bueno, aparte dos ingredientes... Efectivamente, isto está o podía facer eu, vamos, esto, no? Vale. Mira, o que fixen foi, isto fan na peixería, Collen, olle xardas, quita más espiñas. Xa, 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 home, xa ben limpo, non? Xa ben limpo, sí. E se non, non tardamos nada en facelos. Si solamente na peixería nos quitan, non la abren, despois na casa hasta hai un entretenimiento. Bueno, xa... Coller e sacar os lombiños, e se non, vai directamente. Despois vale. Carabellamos como facemos sempre. Cando friximos unhas fanecas, non anda, espitiricamos despois da boca. Home, claro. Pois exactamente igual. Claro, que no, os peixes teñen que ter espinas. Teñen que ter espinas. Como de los lomitos de... Ni máis ni menos. Los lomitos desespinados, non? Aquí claro. Que estamos na tele. De home, claro, macho, non me digas, claro. Sin... Hay que decir o secreto. Hay que poñelo bonito. O peixe, home, claro. O sea, pum, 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 aceite, pum, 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 e despois o pan relado. E pam, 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 listo. A esa mistura de pan relado que fixe aí, que... A pan relado... A mí, lévame aí, eh. Sí, porque co pan, por exemplo, igual que este ovo, agora mesmo, si queremos meterlle un pouquiño de pirixel, ademais, o temos aquí. O meu pirixel sempre presta con todo, verdad? Xa debemos de facer antes, pero isto bueno. Tamén dalle, sabes? Dalle ese aquí, para sí, ver... É interesante facer isto tamén con un pouquinho, uns minutos de antelación. Para que repose? É que se reposa, ponse teso a carne. Este blandiño deixa de estar así. A lo de facer... Pilla a textura así de... Pilla unha textura moito máis dura, do rebozado. É máis doado de traballar e queda moi ben, claro. Outros trucos, como ten que ser. Sí. Cociñar é doado, non é complicado, pero é como todo. É como... Claro, non? Sabes, podemos chegar a diferentes niveles. Pero mira, eu sempre o comparo con escribir, con ler e escribir. Ti aprendes as letras. Aprendemos a ler e máis aprendemos a escribir. Despois, a partir dai, é cousa túa. Se claro. Queres vale. Si queres ser escritor... Hai que escribir moitas veces, claro. Pero nadie, ninguén te priva de escribir o teu diario, a tua cousa, e para eso non fai falta tanta cousa. Efectivamente, claro. Fai falta saber ler, escribir e ter interés, punto. Esto, na tua formación, dame a impresión de que influiu moito, non? Esta paixón, digamos, por descubrir ti, por indagar ti, por ler... En todo, amigo. E te inspiraste moito nosos clásicos, digamos, Picadillo, Cunqueiro... Home! Os nosos sabios, o de unha parvada. O ABC, eso foi o ABC. Que te de Xiollos, non? Por favor. Xa, xa. De feito, agora, non, hai unha cociña aí vanguardista, veñen rapaces aí cunhas gañas tremendas de triunfar na cociña os ves con 18 anos, e que xa te falan de grandes cociñeiros, claro, a hora de dicir... Falame de Arguiñano tamén, eh? Efectivamente, non, claro, claro. Por poñerte un exemplo, ou aquí en Galicia, falame de Paco Feixó, que estuvo aí dando moito, eh? Sí, ah. Sabes? Home, con aceite moi quente ou... Mira, nin moito nin pouco, aquí vale. Temos que pensar unha cousa, ten que chegar.
o calor ao centro do peixe, non? Entonces, baseándonos neso, si vemos que en 2 segundos está torrado por fora, por dentro vai quedar crudo. Ahí. Vale, vale, vale. Entón, vale. É o que temos que pensar. Mira, o mismo o teño o 9, pero penso que vai ben. Ahora vai baixar. Mira, te das conta como está poñendo un pouquinho de textura? Sí, é solamente pasaron uns minutos. Sí. Te das conta? Outro truco. Estou aprendendo moito contigo. No, é moi interesante isto. Estou aprendendo moito. Isto é moi interesante facelo. E o aspecto, mira xa como te queda. Home, un doradinho. Home, vamos. Bonito e sabroso a la vez, hombre. ¿No? Sabrosón. Sabrosón, sí, señor. Outro pratiño. Bueno, xa vai collendo forma isto, entonces, non? Xa vai collendo forma. Vale, que pasa vale. Que primeiro que vamos a facer antes de empratar con isto, vou a meterlle un pouquiño de papel de cociña. Ah, amigo. Para que non leve tanto aceite, sabes? Vale. E valo poñer noutro plato? Noutro pratiño, sí. Aquí temos. Bueno. Así. Un reposo para quitarle o aceite. É así. A ver, volta e volta e... Bueno, hai que ir mirando. Hai que ir mirando, pero vamos. Xa ves que aproximadamente uns 3 minutos por cada lado, por aí ando o conto. Non ten mala pinta, non xa. Esta cara xa ten boa pinta. Por aí ando o conto. E iso tamén, un pouco vixiando para que non se queime, claro, obviamente, para que non se pase moito. Efectivamente. Aí. Voulle meter algún máis. Estes que son máis pequeniños, como se fan antes. Dixe agora para o final. Que bonitas patacas, verdad? Como van tomando así... Oh, unha cor ben bonita, non? Unha pinta, vamos. Visual e despois... Que... o menos. Esa é a función do visual. Facenos disfrutar máis, non? Como diría un chef, de la experiencia multisensorial, non? Eso é. Gustoume moito o que contaxe da cociña, sí, cociñeiros, mellor. Con todo o respeto. Cociñeiros, eu respeto moito os chefs. E moitos tamén estarían contentos con que... Moitísimo. Lles dixeran cociñeiros. Totalmente, estou totalmente de acordo contigo. De que non precisamos ese... Claro, cada momento anglicismos, ten, non? Cada momento ten unha terminoloxía. Ahora utilizas esa, non? Pero... Jo, que boa pinta ten, macho. Douradiños aí... Vale, agora e cando botamos estes tomatiños vale, e despois ao final decías agardando a que vayan rachando cando rachen un poquinho fendas para que nos den cando rachen un poquinho a pel e nos dá impulso de que vale, vale podemos deixarlos máis pero van a se volver moi blandiños, non sabes? Vale, sí, que se desfai demasiado se desfai demasiado, sí vale, o peixo temos témolo no seu puntiño de sal con su saborcillo a limón pues, ao que queiramos meterle ben que ben e agora miramos aquí ule, vamos a facer unha cousa facemos un aliño con aceite de oliva virxe extra vinagre a toda agora un clásico, non? Así de... Vinagre, cuidado, estamos tendo agora uns vinagres galegos sí. De Ribeiro. Oh, a mí moito me gusta cando poder presumir de... Home, non, claro que está ben. Joder, proximidade, o que falabas antes. ¿No? Mira, falábamos os kibis, cando eu era cativo, 100 pesetas un kibi. E agora somos unha potencia. Sí, sobre todo no sur de Galicia, pero polo norte tamén, é verdad. Ahora collemos un kibi tirado así para a espalda e nace por aí unha parra que flipa. Aparte, ademais de verdad, qué son rico. Como malas ervas, verdad? Que meran así rápido, pero ricos que están. E os daqui saben ben tamén, saben, non teñen nada que vexar. A... Ben, e agora, oh, mira, é cando lle engadimos un pouquiño máis de aceite... Que pasa? Se o botamos o principio, o allo e perixel perde todo. Efectivamente. Entendes? Pásase moito, non? Pásase moito. Ou chega a queimarse incluso. Efectivamente, chega a queimarse. Entón, por eso o truco de botar yo ahora ao final de todo... Vale, vale, eso xa... Está empezando a transformarse todo. Controlas o fuciño con ese alume que temos xa tan habituado de allo e demais. Efectivamente. Pois por aí vai o conto. E o tomate vai ao seu aire, por aí. Ben. Aquí que eu vou botar unhas pinguiñas de limón.
os anacardios esos, se lle botella sal. Sí, señor. E listo. Eso quedou nos prendido. Hostia. Vamos quitarlo. Menos mal que non están... Non hai que chamar os bombeiros. O sea, que isto xa está enfilando... Listo. A recta, non? Isto xa o temos. Bueno. Puxen isto aquí, por si queremos desgrasar. Vale, que eu son vale, moi aficionado vale, a desgrasar vale, todo vale, tipo vale. de pratos. É interesante, sí. Che, agora... Moitas veces con moito aceite perdes, verdad? Sí, o... Con isto. Con esta maravilla de xolla, non? Isto. O aliño. E teño aquí un pouquinho media cebolinha vermella que imos sacarlle partido. Vale, así moi, moi finiña. E iso que vai por riba? Isto por riba tamén, así en fresco. Esta xa, xa, xa. Non pasamos nin por tixora, nin por nada. Queda, esta está riquísima. Un contraste así, non? Contraste moi, moi, moi bo. Se a cebola rosa, é verdade, é moi rica. Sí, é moi rica. Sí, e agora, sabor intenso. Que, eu, o digo moitas veces no, no programa, está chevo, eu sinto moi, moi orgulloso da horta galega. Moi orgulloso. Home, claro. Tírate conta de que temos unha terra, os nosos maiores, porque foron eles, empezaron a investigar, e agora temos estes tomates cereixa. Agora temos incluso berenxenas, que antes era impensable. Temos ervas frescas, que todo está producindo... En realidad, esta terra e este clima quedaría para sementar de todo, verdad? Bo, de todo. Eu non vexo, dentro de nada aparecen... cafetales aí xa. Bueno, porque non hai extensión. E tabaco, sino... efectivamente, e tabaco. Porque non hai extensión. Claro, claro, porque é un país pequeno. O sea, xa está, xa... Esto temos esto listo. Xa rematache. Esto temos listo, sí. O adorniño, que é como cebo así para... Para o adorniño tratar... todo, o adorniño todo adorno ten que ser comestible. O sempre. É moi importante que todo sexa comestible, que non vai aos pratos... Home, podemos coller un día unha folla de perixel, pero ainda así, se queremos, o comemos tamén, claro. Xa, xa. Bueno, xa vai tomando forma o que queres aí facer. Vai collendo cor, non? Ben. Todo isto, con este vinagre, e do limón, dai un toque moi, moi chulo. A pataca, o brócoli, o tomate... Está me cantando aquí. Eso é o bandullo. Vale, poñemos agora esta cebolinha vermella, así por riba, que nos dá un frescor tamén moi interesante ao prato. E, por suposto, non pode faltar este ou xarda, ou xurelo, ou uns lombos de sardinha tamén que quedan moi ben. O sea, peixe con unha carne un pouco tersa, non? Así que aguante ben. Si te fijas tú pensando, estou mencionando os tres grandes azuis. Si a xarda, o xurel e a sardinha. Son os tres que mencionei que temos aquí. Lanzamos unha cana e xa temos. E sale en cena, joder. Bueno, xa, tes bueno, listo, xa. Temos listo, que che parece? Pues... Primeiro de entrada unha sopiña contundente que nos vale como prato único. E pois un peixinho. Pois, a mí me parece de maravilla. Mira que che digo, xa teño o menú de mañá. Sí. Non me terás registrado isto. E mañá xa sei o que vou comer na casa. Tiveche sorte porque sobroume aí un pouco de xerelos. Bueno, entón metémolo no... Entón metemos un metémolo tupper. Nada, pois pues, levámoslo pa casa. Non tens sin que facer. Bueno, pois entón de maravilla. Mira que che digo. Gracias, macho. Bueno, gracias a gracias vos. Por regalarnos o tempo, non? Que o tempo é importante. Pola túa simpatía que eu... No, gracias a vos. A mí... pola sapiencia que tes, por aportarnos isto, jole. Isto encantado. Non hai cousa mellor que cociñar para os demais. Despide ti que ti tes máis costume nesto que o faz todos os días. Pois, pues, despídome simplemente reflexionando sobre por que estamos aquí, por que estamos a facer isto, non? E isto estamos facelo porque temos certa preocupación do que está pasando na nosa sociedade e o único que queremos de verdad, é non voltar nunca.
É dicir, que desaparezcan todas estas cousas, sei que é unha utopía. E gracias a xente como que están traballando os directores deste centro, os que organizan todo este evento, Chus, que é a que me chamou e demais, gracias a esta xente, pois podemos sacar como mínimo un sorriso ou polo menos podemos deixar que chore a medio outra persoa. Efectivamente. Sen utopías non sei quen decía que non se pode vivir. Sin utopías non se pode vivir. Sin xente como a ti, o mundo sería moito peor. Bueno, creo que é recíproco. Seguro, ¿no? É recíproco, de verdad. Gracias. Moitas gracias. Adeus.